O conselleiro do Mar dimite por unha presunta agresión sexual e na Radio Galega o que se lle ocorre é dicir que o seu comportamento foi de 10 e quitarlle importancia porque é algo persoal e privado. Que o comportamento deste señor, a que non teño o gusto de conocer, é de 10. Nin nos fai sufrir a ninguén. Vai correndo, lle comunican onte e dice, oiga, que me voi. Isto é un problema persoal. Este señor actuou correctamente agora. Pero que ademais o presidente da Xunta o que fixo foi agradecerlle o seu traballo e dedicación e desexarlle unha pronta resolución, para despois, en declaracións posteriores, poñer en valor a súa decisión e defender a súa inocencia. E todo isto sen ningunha palabra de apoio ou comprensión cara a suposta vítima. Isto é moi grave. Unha agresión sexual nunca debe quedar no ámbito privado. Sexas conselleiro ou sexas quen sexas. E non se debe de loar o comportamento de ninguén ante unha acusación tan grave. E que unha vez máis parece que son as vítimas as que teñen a culpa e eles son uns pobres indefensos. Que eu espero que a xustiza determine que é o que pasou, pero que non se pode facer é transmitir mensaxes onde se pon ao suposto agresor como a vítima.